O ingreso na por aquel entón denominada Comunidade Económica Europea trouxo unha transformación económica e tamén social do pobo galego. Que conseguiu Galicia? Pois, sen unha dúbida, os fondos estruturais. As infraestructuras de Galicia non se entenderían sen os fondos europeos. Foi incardinala nun estado de benestar. Foi abrir o mundo e aínda que teñan que emigrar a outro sitio que vayan dunha forma libre. E foi a nivel de infraestructuras crear unhas infraestructuras para comunicarnos co resto do mundo. Para os sectores enfocados na exportación, a vinculación con Europa foi fundamental. A Unión Europea danos mercados aos que se pode acceder de xeito moi doado, mesmo sen ter que trocar moeda, sen ter que preocuparte de legislacións ou de normativas moi diferentes. O ingreso en Europa tamén foi clave para outros sectores como a pesca ou a gandaría, onde o proceso de entrada no novo mundo foi ao mesmo tempo tan custoso como necesario, pero que chegou fondos tan imprescindibles como os da política agraria común. Era inviable pensar que explotacións gandeiras con 6, 8 vacas, pois que eso puidera de alguna maneira manterse no tempo. No pesqueiro, pois obviamente aí sí que houbo efectos negativos que tiveron que ver con acordos, lógico, cando ti pactas e chegas a acordos con outros países, pois consigues algunhas cousas moi importantes e cedes noutras. Todas esas dificultades ou necesidades de adaptación viñeron ben. Hoxe en día temos empresas no sector agrogandeiro realmente importantes e boas. Cambiou o tecido produtivo e tamén cambiou a realidade social, deixando atrás a idea da emigración tradicional. Pasouse de unha sociedade que estaba enviando emigrantes para fora para facer traballos de baixa cualificación no exterior a unha sociedade que pasou a atraer inmigrantes de outros países que viñeron aquí a traballar. Eu creo que no imaginario colectivo a xente aínda non asumiu que Galicia xa non é un territorio pobre en España. A nivel social, a transformación foi veloz, converténdonos nunha sociedade posmoderna que deixa de lado os valores materiais para abrazar valores culturais ou mesmo a idea de gozar da vida. En Galicia deuse unha situación moi curiosa porque casi se pasou dunha sociedade tradicional a unha sociedade posmoderna sin pasar apenas por unha sociedade moderna, formar parte dunha sociedade máis aberta, máis diversa, onde xa había un estado de benestar implantado en moitos países da Unión Europea. Con todo, nese estado do benestar comezou a subir o custo da vida, un feito que se adoita asociar á chegada do euro. Pois é un mito. O so da inflación vencida do euro é un mito máis que é rechamante, non? Cando ti analizas as series de IPC, pois claramente o IPC nos anos 80 foi, nos anos 90, non? Foi moi superior da que tivemos neste século. Chegaba o euro, evolucionaba Europa e Galicia dentro dela, un cambio que se viña xestando desde o ano 92, cando co Tratado de Maastricht se adoptou a denominación de Unión Europea. Daquela cando se entrou no ano 86, non podían ter a concepción que ten hoxe en día porque se vía como unha cuestión económica, fundamentalmente. Logo, uns anos máis adiante, empezouse coa Europa social. Esa nova idea de Europa tivo como un dos seus soportes as relacións entre as persoas. A nivel educativo destaca o programa Erasmus, que abriu unha nova realidade ao estudantado galego. A nivel cultural e a nivel científico, todo o que sea relación con outras partes do mundo e con outras persoas que teñen outra cultura, outras ideas, sempre positivo e enriquecedor. Nese diálogo con outras partes do mundo, Galicia inicia unha nova década na Unión Europea.